prata. E a prata, que cando se oxida dá esa cor gris cincenta, tatuou a pel alrededor. E houve que despois non só retirar o metal, o sea, de aplicar algo ten que ser algo inerte, ouro ou titanio, que tamén inerte, ou aceiro cirúrxico. E facelo tamén nun sitio onde os se iban... Un sitio certificado, con medidas das EPIs, etc. E a súa vez facelo nun sitio do corpo que o teñamos baixo control, que non sea de calquer xeito, con higiene adecuada. E ainda con todo, Raquel, un dos riscos, por exemplo, en lingua, un risco que se ve de cando en vez, son roturas dentais, porque por mordedura, por tropezar, etc. Sí, claro. E no caso da orella, cando é na zona que ten cartilaxe, aquí arriba sería, non? Como este que levo eu. Poden aparecer condrites, poden aparecer inflamacións da cartilaxe. Pero iso, no meu caso, xa... Pero vamos... Desde logo. Un tipo de... Iso xa está curado, non me asuste. Espero que sí, porque cando Pero non... si ten así tanto problema, por que ainda se lle siguen poñendo aos nenos pequenos, sendo moi pequenos, sin poder decidir, se lle siguen poñendo pendientes? A verdade é que é unha estupenda pregunta, Marcos, porque eu creo que é mellor esperar a que o decidan eles ou facan eles, porque se o van facer igualmente, non? Sucede como nas tatuaxes. Aquí, por exemplo, hasta un 40-50% da poboación de 20-30 anos teñen tatuaxes. Vale, imos cos tatuaxes. Cales son os perigos das tatuaxes? As tatuaxes son agora moi común. A mí tocoume vivir no tempo profesional estos 30 anos, dende que eran estigmatizantes, estaban moi mal vistos, vagas mariñeiros coa típica áncora xa dentro do século XIX, ata agora que están non só normalizados, sino incluso teñen un toque chic, non? E se ven con... Bueno, antes de feito, para atender ao público, non? Se estabas diante do público en moitos dos traballos, non podías ter tatuaxes, e agora todo o contrario, como apunta o doutor, pois ten como bastante rollo que leves algún detalle. Ahora non pode ser técnico, non pode ser técnico do audiovisual se non vas tatuado. Por exemplo. En hostelería é casi un estándar. Eu lembro de recén comenzado na dermatoloxía, un camareiro que viña de Xapón, onde estudiara moito tempo, e traía unha tatuaxe desas espectaculares, multicolores, con carpas, pagodas, e viña pedindo, por favor, que lle destatuáramos a parte distal dos antebrazos para con manga curta que puderan contratar. E agora en hostelería é raro que non haxa... É un pequeno plus, incluso, non? Claro. Hai unhas que son máis perigosas e outras que son menos perigosas. É que estaba vendo aquí, bueno, consellos para antes de facer unha tatuaxe. Moitos están en toda a lógica, non? Consultar co dermatólogo, etc. Ollo coa cor vermella, perigosa. Por qué? Por qué? A cor vermella, históricamente, ahora xa non, pero históricamente, antigamente, se facía con mercurio. O mercurio pode ser moi tóxico. Pero estes últimos anos non utiliza o mercurio desde hai 20 anos ou 30. Pero se utilizan un tipo de colorantes relacionados coas anilinas que poden producir reaccións inflamatorias. E, de feito, aí trouxemos a produción algún exemplo de casos propios de reacción a ese tipo de tinta, que é o máis problemático en canto a reacción. O máis seguro é a negra. E o máis problemático é o vermello e tamén, a hora de arrepentirse, e tes algunha tatuaxe, Raquel? Teño algunhas pequeniñas, mira, por aquí. Cousa pequena, que hoxe o doutor vai me dar caña a min, non me avisastes. Pero non, é pequeniña e de cor negra, que é máis aconsellable e fácil. Gustaríame saber a min, agora que estamos falando de reaccións á tinta e tal, porque ata que punto, ata que capa do pel incide a tinta? Vai moi profundo? Boa pregunta. Nos profesionais, nos ben feitos, realmente cambiou moito o panorama das tintas. Ora, o importante é que sexan tintas normalizadas, que sexan inertes. Moi importante cando un vai a un centro que normalmente están certificados. Eu lembro hai 20 anos que víamos de cando en vez de infeccións nas tatuaxes, ao cabo duns días ou dunhas semanas, por un tipo de bacterias moi concretas que se chaman micobacterias, que son da familia, son curmáns do bacilo da tuberculose, e se vían aí inoculadas case sempre pola auga coa que se mesturaban. Hoxe en día iso prácticamente non existe. Hai unha supervisión grande de sanidade sobre estes centros, sobre os materiais. Con todo, eu recomendaría que non fago primeiro, como aí falábamos, senón que se asesore ou confese co dermatólogo, polo menos que o pense e repense 2 ou 3 veces. Sí, porque queda para... Que escolla ben
Sabías isto? que escolla ben o tema que quere tatuar. Que logo porque chegan os tarde ou cedo arrepentimentos. ou pode lamentar. Mira, diso imos falar porque a quen non lle pasou algunha vez, non? Pois un momento eufórico Sí. de amor ou Pode algo pasar. así, e tatúas algo e logo dis que fago eu con isto. Non pasa nada porque parece que hai solución sempre ou case sempre. Imos falar precisamente co tatuador de Pontevedra, Bus, que é especialista. Ele é especialista en borrar ese tipo de tatuaxes ou en reconvertelas en outra cousa. Moi boa tarde, Bus. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Moi ben, queríamos saber o primeiro se calquera tatuaxe, calquera erro do pasado se pode solucionar ou hai algún eso mellor que son misión imposible. Sí, siempre se puede solucionar. Eliminándoa ou reconvertendo en outra cousa, contanos. Sí, hay dúas opcións, nós sempre valoramos a opción de reconvertila ou de facer unha tatuaxe por riba que se chama cover. A miña compañeira é especialista nisso. E sempre dá un bo resultado, e sobre todo as sesións de láser ao final son demasiado agresivas ca pel. Porque son queimaduras, non? Sí, prodúcese cunha luz pulsada, prodúcese a rotura da molécula da tinta para que se poda, digamos, liberar a través do sistema linfático. E elimínanse de todas as tatuaxes ou eran como as gomas esas de borrar bolígrafo que tiñamos no colexio e despois non borraban nada? Sí, hai dos tipos de prismas, un é para tinta negra e outro é para cores. Sí que é certo que as cores son un pouco máis complicadas, o amarelo e o vermello son máis costosas de quitar. Se apuntaba o doutor que a tinta negra é a máis fácil de eliminar chegado ao punto. Doloroso tamén parece, Bus, non sei. Sí que é máis doloroso porque ao final é unha aplicación de luz pulsada de alta temperatura que sí que produce unha pequena erosión na pele. Hai que ter moito cuidado tamén porque a veces a intensidade da luz a xente pensa que fai ben e o que fai é producir unha queimadura. Hai que ter cuidado porque hai casos... Sí, claro, pode producir unha queimadura bastante grave, incluso producir cicatrices queloidales. Bus, queríamos falar de prezos, porque claro, dependerá do tamaño, da cor, da tatuaxe e do número de sesións que se precisan. Non sei se podes establecer máis ou menos que número de sesións fan falta para eliminar a tatuaxe mínima. Depende moito do profesional. Supoño que hai algúns que traballan a partir de 50 euros, as tatuaxes pequenas, sempre, como todo neste mundo, vai según o traballo que teñas que facer. Non hai unha tabla de precios conforme se poden decir. Pero a recomendación principal entón, Bus, ten que ser pensalo moi ben antes de facelo, porque polo visto eliminalo é máis doloroso e tamén custa máis cartos. Sí, despois da outra opción que é que facemos nós, que é o cover, que é tapara con outro tatuaxe. A verdade é que sigues mantendo ese diseño que ti queres, dándolle un pouco de, digamos, unha nova vida, ou tapalo con outro, olvidándote do que queda debaixo, porque queda completamente tapado. E vos, agora que tedes máis clientes que se van tatuar ou que van borrar tatuaxes? Temos un pouco de todo, a verdade. Está a cousa máis ou menos igual. Sí que é certo que últimamente co auxe que tuvo este sector, hai máis xente que quere cambiálo, pero... Cambiálo, non quítalo. Non darlle unha voltinha, ese cover. Sí, exactamente, claro. Os tatuaxes dos 90, agora no 2026 xa non son tan modernos. Tens razón. Pues moitas grazas, Bus. Moitísimas grazas. Nada, un placer a vos. Claro, é que isto vai coas modas tamén, doutor. Pois sí, tanto en deseño como no que se pon. De feito, efectivamente, cubrilo pode ser unha solución, pero tamén é aportar máis carga de tinta ao corpo. De feito, as negras son razonablemente seguras, aunque teñen un efecto curioso que me preguntabas da profundidade, Raquel, porque a tinta é sempre negra. Pero se ve a veces, cando está sobre todo moi profunda, algo azulada. E iso debe ser un efecto óptico coñecido dentro do século XVIII por un físico irlandés, inglés, que se chamaba Tyndall. E é o mesmo efecto óptico polo que a luz se fai visible, por exemplo, nunha igrexa, nun templo, cando vemos que as raiolas de sol, ca forma da ventana que inciden polo pó, que hai en suspensión,
ese mismo efecto Tyndall, que fai patente a luz nesas raiolas, é o que fai que a tinta que se reflexa de volta a través da pel sendo negra se vexa de cor Eu pensei azul. que perdía intensidade co tempo. No, Cando no. vin algunha tatuaxe no. que ten ese ton azulado, pensei que co tempo ia perdendo intensidade. De feito, é un efecto óptico. mira. total, os ciruxáns segue sendo negra sempre. Os ciruxáns a veces crealle problemas porque pode migrar razonablemente inerte, non é canceríxena, pero pode migrar da zona que está implantada aos ganglios linfáticos, por exemplo. É cando o ciruxán vai a buscar ese ganglio por algún motivo ben negro, o que sona moitas veces a unha que tanto tememos a unha metástase de melanoma. E cando despois se fai esa biopsia, Vamos se a ve ver, que Era un que residuo tinta, da que é tatuaxe. falsa lana. Atentos, Que queres, Marcos? No, a ver, porque estou vendo, estos non están tatuados, a min que, pero vin aquí Ai, que... porque veñen con capa, Claro, quién sabe. veñen con capa, veñen de Slytherin e claro, non sabemos de que son. Ti véchelo claro, os tatuaxes son pa sempre, non? Son. E Sí. atendiches ben, escolliches, pediches documentación, todo. Todo. Todo tinta negra, todo así. Todo en orden. Te estás de acordo co que dixo o doutor? Sí. E que pon aí na tatuaxe, podes saber? Resiliencia. Eso hasta que a pandemia non supemos o que era, pero ahora xa sabemos. Pero moi ben. Bueno, ti estás de acordo con todo o que dixeron? Con todo. Bueno, pues hasta aquí xa temos todos os detalles que queríamos saber. Devolvemos conexión. Devolvemos conexión. Despois falo con Snape. Pues moitas grazas, doutor, por sempre alertarnos, sempre hai que recordar os perigos do sol que temos nestes días e, sobre todo, que antes de facer unha tatuaxe, un piercing, hai que pensalo moi ben e hai que consultar incluso cos doutores. Moitas grazas.